Logo de case 15 días en retroceso, o número de casos activos en Vilagarcía volveu subir hoxe situándose en 10. Os datos non son preocupantes, pero demostran un cambio de tendencia que chega ás portas da Semana Santa. O alcalde confía en non dar pasos cara atrás. É unha subida mínima, pero é certo que é a primeira vez en todos estes días que hai unha pequena subida. Ata agora levamos 15 días todo baixadas e hoxe hai un caso máis activo. Eso o que ten que servir a todos é de toque de atención, de que non podemos baixar a guardia, que non podemos todavía facer a nosa vida normal hasta que teñamos maiores porcentaxes de vacinación. Alberto Varela apela á responsabilidade individual pensando no ben común. Sería moi duro ter que decirlle aos nosos veciños que teñen que volver a pechar os seus negocios ou que non poden traballar con normalidade. Eso sería, dende logo, un desastre, así que a ver se vamos a entre todos poñemos a nosa cota de responsabilidade individual. A Policía Local xunto co resto de corpos velarán durante a Semana Santa polo estrito cumprimento das medidas anti-Covid, máis aínda logo dunha axitada ponte de San Xosé en Vilagarcía que rematou con máis dunha trintena de denuncias por non respectar as restriccións sanitarias. Se van a poñer as sancións que teñamos que poñer. En eso que teñan todo o mundo claro, que en esa colaboración que se quedou en anteriores reunións, que Policía Nacional, Guardia Civil, Policía Autonómica, inspectores da Comunidade Autónoma e policías locais principalmente, porque somos os que estamos día a día nos nosos concellos, pois que van a poñer as sancións que sexan necesarias. E aproveita o alcalde para pedir responsabilidade a todos os veciños cun especial esforzo na Semana Santa para evitar que se acabe convertendo no comezo dunha cuarta vaga.